Saúdos, sean benvidos a esta edición, a esta nova edición de Contrastes desde o Pazo da Cultura de Pontevedra, con todos vostedes, para falar hoxe dun tema que está a flor de pel entre todos nós, a cuestión catalana, o conflicto catalán, pero ademais desde unha perspectiva entendemos diferente. Esa é a nosa proposta de hoxe, falar desde aquí e con periodistas pontevedreses que terán un análise diferente. Estou seguro que absolutamente diferente. Hoxe imos arrancar de modo diferente tamén. Está conmigo, séntome xa e saúdo o meu compañeiro Xavi Fortes. Todos nós conocemos a Xavi Fortes, que é precisamente un rockero importante en este negocio da comunicación, e ademais temos todos nós a honra de que somos compatriotas, conciudadanos de un novo Premio Ondas, en este caso como mellor presentador e polo seu compromiso. De eso falamos enseguida, pero o máis importante é situar que con Xavi non podemos estar na tertulia porque precisamente ten compromisos profesionais e periodísticos, xornalísticos, que reclaman a súa presencia nas próximas horas en Barcelona. E teñen moito que ver, Xavi, coa situación precisamente que estamos a falar. O problema de como estamos a contar cal está sendo o relato e cal precisamente o papel dos medios de comunicación. Ti eres vicepresidente do Consello de Informativos de Televisión Española. É dicir, mantés unha posición crítica e evidentemente de representación de todos os teus compañeiros nunha situación especialmente complicada. Como se está a vivir na profesión xeral, na túa casa, supoño tamén en particular, todo este conflicto? É que algo que toca moi a pel, ¿no? Digamos, algo que produce erosións, incluso distanciamentos entre amigos, en tertulias, e algo realmente o que nunca pensamos que íbamos a chegar, é unha frase feita, pero o que está pasando. E en canto aos medios, nos dentro dos medios públicos vemos denunciando que entendemos nos, o Consello de Informativos, que nos estaba a analizar o problema que está pasando en Cataluña de forma acelerada nas últimas semanas, coa perspectiva de pluralidade e neutralidade que obliga a Lei de Televisión Pública de 2006 e a propia libertad de expresión que marca a Constitución. En canto aos medios privados, pois é de todo. Eu creo que agora realmente hai digamos, unha información onde podes ir, según os medios, a ter información real, plural, programas incluso nas privadas, tamén en certa análise na pública, pero, por suposto, nos xornais, non? Eu comentábamos antes de empezar que nunca estivera tan pendiente do que publica La Vanguardia ou que publica el periódico, que desgraciadamente xa non chegan aquí pola cuestión digital, e aquí a versión digital non chega na súa totalidade, pero observas como foron as cousas cambiando dende o 6-7, cando hai aquela sesión no Parlamento onde se aproba a lei de referéndum e de transitoriedade, que é onde peza parte do problema, e sobre todo coas escenas que vimos o 1 de outubro nas urnas, non? Todo iso cambia parte dese relato de algúns medios que eran claramente antisoberanistas, que siguen sendo antisoberanistas, pero entenden que, ao mellor dentro do Estado, non se están facendo as cousas como debían facerse. A situación é complicada, é complexa, non é doado ser xornalista neste intre, probablemente non ser político, xornalista e moitas cosas máis, non? Policía, Garda Civil, en fin, o mozo de escuadra. Pero o que nos atinxe, o xornalismo, é difícil nos medios privados, pero tamén entendo nos medios públicos. O Consello de Informativos de Televisión Española, os tres consellos de informativos de de TVE, Radio Nacional e RTVE, es decir, interactivos, consideraban unha paradoxa que o goberno interveña a Radio e Televisión Autonómica de Cataluña, que é unha posibilidade que está en riba da mesa co famoso 155, como parte da aplicación dese artículo para garantir a transmisión dunha información veraz, vendo a vosa propia situación. Era unha paradoxa total. De feito, nos casi o fixemos, aínda que o noso tono é moi institucional, porque somos institución que demana da lei de 2006, por lo tanto, parte da Organización de Televisión Española, casi adoptamos un tono máis en contra do que habitualmente facemos, ademais de aséptico, un tono casi, non humorístico, pero con certa retranca. Sorna. Un pouco dicir, home, está bien que se preocupen ustedes de TV3, ¿no? Que hai que analizarlo e tal, a través do 155, pero, oye, pues que nos lo apliquen a nosotros tamén. O sea, si el 155 va a servir para que sea TV3 una televisión más plural, independiente, en lo que todos coincidimos, que debe serlo, también coincidimos en que Televisión Española debe serlo. Entonces, el mismo Estado, el mismo gobierno que ahora está controlando a Televisión Española, no nos parece que sea la mejor solución que controle a Televisión Pública Catalana. Eu sempre digo neste caso, en este senso, que
nos deixen traballar, que os xornalistas o deixen traballar, que a redacción é un espacio para os xornalistas, igual que o vestiario dos xogadores. Esa frase de Henry González, cada mesa un Vietnam, eu creo que hai que aplicala. Cada xornalista temos que aplicarnos na defensa da independencia, coller distancia co poder económico, coller distancia co poder político, e estes últimos anos foron un desastre para a profesión, porque se xunta a tormenta perfecta. Baixada de publicidade, máis dependencia dos medios públicos e, polo tanto, perda de independencia. Eu creo que unha reflexión que trascende os medios públicos para ser unha reflexión crítica e autocrítica do que entendemos a profesión como un oficio que contar o que pasa, pese a quen pese. Estás a piques de subirte a un avión, por eso non quedas con nós e cos resto dos invitados Vamos, que me dá pena porque é unha tertulia polo Sabina Rodrigo Cota, Cristian Casares, Elena, estás ti, digamos que Pereira, digamos que é un bo elenco para falar deso, e ademais é unha visión que hasta ahora non se fixo. Por lo tanto, eu creo que é moi acertado. Graciñas. Decía, estás a piques de subirte a un avión e viaxar ata Barcelona. Vais a reuniros para falar de todo isto. Cabe pensar que será para unha toma de posición ou simplemente analizar a situación? Eu digo que en vez de andar a garrotazos este país ten que falar máis. Pero aparte de falar, ten que escoitar moito. E nós imos a Barcelona a escoitar os compañeros de Televisión Española que levan meses e meses queixándose dunha información coa que non están de acordo, porque entenden que hai falta de pluralidade, e iso é o primeiro mandato do xornalista, a pluralidade e a independencia. Entón, nós temos sempre unha vez o mes unha reunión, excepto o mes de agosto, unha reunión en Madrid onde analizamos estas cousas, estes informes, as denuncias que van chegando, pero decidimos traspasalo a Barcelona por esa circunstancia, por escoitar os compañeiros de Sant Cugat. Sant Cugat é un centro de produción, depois de Torre España e Prado del Rei é o máis importante de España. E como hai esa sensación de malestar, vamos ali a ter unha reunión pola mañá e pola tarde, non unha asamblea, porque nós non somos do aspecto laboral, non facemos asambleas, pero sí nunha reunión informativa con toda a redacción, con xornalistas, técnicos, sonidistas, con todos que teñan que ver co proceso informativo, para falar con eles, pero sobre todo para escoitalos. E estás, non obstante, moi vencellado tamén cos demás compañeiros, con outros medios de comunicación, con xente que estivo en Televisión Española e agora están outros medios. En xeral, cal é a sensación que ti, que estás máis tempo en Madrid, fora daqui, percibes entre os compañeiros precisamente a hora de vivir con este relato informativo tan apasionado e probablemente tamén tan, en fin, presionado? Pois mira, proba o desta mañán. Eu esta mañán estaba preparando cousas da viaxe a Barcelona, de documentos que teño que levar, algún informe, e estaba seguindo pola radio, polos digitais, e pola televisión o que estaba pasando. E cada media hora cambiaba as circunstancias. Eu decía, e que de feito non sabemos o que va a pasar mañá ni pasado. Di que isto, porque eu teño que marchar a Barcelona, hai que gravalo a media tarde, pero ao mellor que estamos falando ás 10 da noite, morre. É outro escenario. Ahora mesmo estamos grabando ás 5 menos 20, Puigdemont non vai o sábado, pero non quere decir que non vai o venres. Non sabemos, claro. Que, digamos, serán cataláns, pero teñen certa ascendencia galega, non saben aínda como vai ser a cousa. Pero todo iso pode cambiar, e o relato é de que é unha desgracia. O sea, o que vive este país é unha desgracia e poucos se salvan. E eu creo que, digamos, a min dome un ataque incluso de depresión. Eu me considero un tipo alegre, digamos, me gusta disfrutar da vida, irónico, e perdín durante 2 semanas nese tránsito que vai do 29 de setembro, 28 de setembro, según se achega o día 1 de outubro e os días posteriores. Os políticos mal, moi mal en xeral. E os xornalistas? A nota media? Hai de todo. É que eu, como son moi crítico coa profesión, eu vin de todo. Eu creo que hai xornalistas, por exemplo, analistas. Eu creo que un xornalista me sorprende a vez en cando, que non vaya de carril fixo. E a min, por exemplo, escoitar a Henry Hernández, director del Periódico de Cataluña, ou a Enric Juliana, ou a Marius Carol, son xente que en función dos acontecimentos iban variando algo, é dicir, non van sempre coa mesma receta. A dificultade engadida de que viven e traballan ali. E os xornalistas nosos, que temos nos que salir na súa defensa, que están facendo unha entradilla, un directo a pé de rúa, que están sendo nesos días, claro, porque saben que prensa manipuladora. Manipuladora dun lado, manipula TV3 polos independentistas, manipula a Televisión Española polos outros, ou eso, digamos, é a sensación que se percibe. É o arquetipo. E entón, eles están facendo unha entradilla, un directo con xente que se está acosando, non? Entón, todo eso é complicado, pero por eso eu creo que hai que analizar moi ben a información que ven de Barcelona e o relato que se construye tamén dende Madrid e contrastalo. E eu creo que se pode ter hoxe unha aproximación bastante real do que pasa,
nunha situación triste, eu creo que lamentable, porque, utilizando a frase dun compañeiro, amigo teu tamén, nadie se independiza para ser máis pobre. Se nos explicaran eso ben tempo antes, o mellor non teríamos chegado aquí, pero creo que hai un máximo responsable para min do que está pasando, e evidente, porque non se pode levar o seu pobo a beira do barranco, pero tamén se lle poden, desde outras instancias, indicar certas saídas, e parece que esas saídas se cegaron. Eu entendo que é unha desgracia e un mal comportamento por parte de varios. Verán vostedes que un home absolutamente enamorado da nosa profesión, enamorado dun valor importantísimo que pretendemos os periodistas, os xornalistas cumplir, non sempre acadámolo, que a obxectividade, a pluralidade e a liberdade de información. Por eso, precisamente, a Xavi Fortes premianlle co premio Ondas. Eso di. Precisamente, eso di o xurado. Eu recollo precisamente o espírito da acta do xurado. Curiosidades da vida. Irás a Barcelona a recollelo, ademais, otorgan exequo con un xornalista que é Cuní, Josep Cuní, que é un xornalista catalán que tamén ten que aguantar moito. Sí, é complicado. Bueno, está tamén Susana Griso, Ángeles Barceló. Sí, pero na túa categoría na de presentador, sí. Realmente, a mí sorprendeme porque eu non son presentador, vamos, como se dame xornalista televisivo. Hoxe en día non, fuches co A Noite en 24 horas. Sí, pero el tamén debe sufrir esa situación. De feito, creo que co seu grupo de comunicación tivo problemas, eu creo que se recoñece unha trayectoria no seu caso, e eu creo que vamos ali, para mí vai ser unha experiencia, pero como é en Barcelona e non se sabe que vai pasar hoxe pola noite nin mañán, tampouco sabemos aínda a data. Normalmente ti que tas experiencias xa nesto, de ir a recoller un Ondas, por novembro, mediados de novembro, a mí dixeron mediados de novembro, e para mí será unha experiencia maravillosa. Blanca Suárez, actriz, Javier Gutiérrez, bueno, en fin, creo que os premiados, eu vou por eximir desa foto, digo en broma, que con Rodrigo Cota, que anda por aí, imos ir de copas, acabaremos no Daniel co cabaliño tomando unhas copas, pero que eu vou coa foto dos premiados do Ondas a unha sucursal bancaria, ver se me dá un crédito dunha vez, porque eu creo que entonces sí que mo darán. Pode que sí, pode sí. E de paso, si tes a sorte, a enorme sorte, de que haxa un partido na casa do Barça no Nou Camp, é o que pedín, a fin de semana redonda. Isto é o venres normalmente, non? Normalmente é venres. Pois un pouco de sorte, prolongar polo menos ata domingo, e a ver se o sábado que hai un partido do Barça contra, non sei quen será, contra o Pontevedra, desgraciadamente non, porque faltarán aínda 2 anos, 3 anos, non estamos en segunda B, 2, 3 anos. Aprox. Xavi Fortes, Eugenio, un placer, un placer, unha ledicia enorme. Deixámolo xa para que poida chegar a tempo ao aeroporto e coller o seu voo camiño de Barcelona. E nós facemos unha brevísima pausa para a publicidade e a volta, co resto dos contertulios, arrancamos xa Contrastes. Ata agora mesmo. Seguimos en Contrastes, despois da pausa publicitaria, falábamos anteriormente, recordarán, lembrarán con Xavi Fortes, que está a piques de coller un avión, marchar camino de Barcelona, non pode estar con nós aquí na tertulia que a partir deste instante abrimos baixo ese título, decíamos, a cuestión catalana vista desde aquí e por xornalistas de aquí, por xornalistas pontevedreses. Eu teño a enorme honra, a ledicia, ademais, personal e profesional, de compartir neste intre con todos eles esta circunstancia, esta hora que temos por diante para falar deste asunto. O meu carón, Cristian Casares. Que tal, Cristian? Saúdos, o delegado, o xefe da delegación da Voz de Galicia en Pontevedra. Ao outro lado está Ramiro Espiño, bello amigo, bello compañeiro, responsable, un dos membros fundadores de Pontevedra Viva, ese exercicio de novo xornalismo na rede. Que tal, Ramiro? Moi boas. Que tal?
Ali está Pepe Pereira, José Pereira, que é o director de Diario de Arousa, que ven dende Vilagarcía. Que tal as cousas por ali, Pepe? Que tal? Boas noites. Bueno, máis ou menos irán como aquí. Ímola virando. Ímola virando. Elena Gallego é a nosa única representante feminina hoxe. Temos que correxir, ten razón en chamar a atención a este moderador presentador. Correxirémolo. Que tal, Elena? Como estás? Saúdos, grazas por estar aquí connosco. Grazas a vos por convidarme. Escritora, xornalista. Que tal Dragal, por certo? Ben. En camiño seguinte. En camiño seguinte, Dragal. Traballando Perfecto. Juan de Sola, que tal, Juan? Como estás? Boas noites. Juan de Sola, responsable da redacción de Onda Cero en Pontevedra. Que tal as cousas por la radio, querido compañeiro? Pois resistindo, como é habitual. Que é bastante. Resistindo, que é bastante. É un gran avance. Que é bastante. E felizmente recuperado de unha estirada, non sei se era na Praza da Verdura, no centro histórico de Pontevedra, un balón que finalmente non pudo atallar. Rodrigo Cota, que tal, Rodrigo? Como estás? Saúdos. Pois moi ben, con respecto a esa estirada, hai que decir que a portería era toda a praza, claro. O lugar é moi fácil meter un gol ali, evidentemente. Pero bueno, eu fixen todo o posible por loitar. Mais en serio, compañeiros, como vedes a situación tan cambiante? Estamos a gravar a media tarde do mércores, sin todavía plena confirmación de que Puigdemont finalmente non vai ao Senado, a posible aplicación do 155 ou non en función da posible convocatoria ou non de eleccións en Cataluña. En fin, independentemente da vosa opinión sobre o conflicto, sobre o proceso e todo o demais, eu o que quero, o que penso que podemos aportar entre todos nós como diferente, como diferenciador, é a nosa visión como xornalistas, como se está a contar, como está a ser o relato. Empezo contigo. É un debate aberto, primeira ronda de intervencións, e a partir de aí, isto é unha charla, además somos xornalistas, así que podemos interrumpirnos e sabemos como. Cristian Casares, ante. Bueno, pois eu visto desde aquí, como tú dices, pois bueno, é a certificación daquel famoso choque de trenes que se nos viña alterando desde hai moitos meses, anos incluso. As posturas parece, bueno, pois enconadas e sen moita liña de saída posible. Por unha banda, que ti comentabas, a aplicación do 155, que parece agora, a esta hora na que se está gravando, pois a solución máis factible, salvo que o Puigdemont convoque eleccións desde o Parlamento de Cataluña, e botando en falta, como sempre, pois alguén que tenda esas pontes, aínda que non sexa adiante no escenario primordial, que cada un ten que xogar o seu papel, pero que se bota en falta pois movementos por atrás, incluso pois desde o ámbito xornalístico, para explorar vías que non pasen ou pola rendición duns ou a subversión total dos outros. Falas da mediación. Ramiro? A verdade é que me preocupa, non? Preocupa-me a situación porque estou vendo, por desgracia na distancia, de que, ou polo menos a mí me parece, non? De que se están empezando a formar outra vez as dúas Españas. E se está dando unha situación de uns contra outros, e falo tamén dende a óptica dunha persona como eu, que fai moitos anos xa, eran outros tempos, pero vivín ano e medio en Cataluña, e coñezo, creo que bastante, a sociedade catalana. En aquel entón, eu nunca me sentín discriminado, como membro do resto do Estado. Ademais é que ti chegas a Barcelona, sobre todo, que é evidentemente o pulmón de todo isto, e ali o que hai pasa un pouco como en Madrid. Hai de todo menos cataláns. Hai un pouco de toda España, pero curiosamente son, na maior parte dos casos, os máis radicais na hora do tratamento de determinadas cousas. O que me preocupa fundamentalmente é que, da mesma maneira que dous non se pelexan se un non quere, é imposible que se poida arranxar algunha cousa se ninguén está disposto a dialogar. E digo ninguén porque, dende o goberno da nación, pois o único que se quere é aplicar a Constitución, o 155, facer que o independentismo, de alguna maneira, baixe a orella e se rinda incondicionalmente, e o independentismo tampouco está disposto a falar de outra cousa que non sexa o que a eles lle interese e impoñer as súas condicións. É dicir, a República, a nivel xeral, o Estado federal, a adicación do rei, incluso se falou deso. Home, sinceramente, creo que pode ser un plantexamento asumible para moitos de nós,
as tres posicións, pero en calquer caso non decidido unilateralmente polos que mandan en Cataluña a nivel autonómico. Pepe Pereira, ti dentro dun rato terás que, cando rematemos esta grabación, voltar á túa redacción en Vila García, Diario de Arousa. Normalmente, en un día como hoxe, cantas páxinas tes máis ou menos previstas, reservadas para o conflicto catalán? E outra cousa, tes pensado o titular de mañán ou ese chega en último momento? Chega o último momento, porque como estamos vendo, cada media hora cambia, porque ahora o último que parece ser que Puigdemont que non vai acudir ao Senado. Por lo menos mañán. Por lo menos mañán. Pero bueno, páxinas vai tamén en función da autoridade, pero mínimo 4 ou 5 páxinas van dedicadas a Cataluña. E respecto ao tema que preguntabas ao principio, eu penso que os xornalistas o que están agora é presionados, moi presionados, tanto por un bando como por outro. Moi presionados, eso notase cando hai unha manifestación na rúa, que a xente dun lado ou de outro pois increpa a periodistas, jalea a periodistas. Eu penso que os periodistas, os xornalistas, non temos que ter camiseta, nin temos que ser jaleados, nin temos que ser abucheados, moitísimo menos, claro, pero sí informar. En Cataluña penso que está sendo agora mesmo moi difícil pola polarización na que está metida a sociedade. A solución do conflito, está claro que nós non temos aquí a variña máxica nin a fórmula para que poida ser, pero creo que todo pasa porque todos reculen un pouco e volver a normalidade informativa, a normalidade institucional, a normalidade da vida da xente. Seguimos coa ronda precisamente de primeiras intervencións. Está connosco Elena Gallego, que ademais de unha xornalista con unha ampla experiencia en Radio Ourense, Faro de Vigo, entre outros medios de comunicación, é escritora, e ademais está aquí como representante territorial do noso colexio profesional, do Colexio Profesional de Xornalistas de Galicia, que precisamente como outras institucións do Estado español ratificou o chamado Manifiesto por un periodismo responsable ante o conflicto catalán, no que se fai un chamamento aos medios de comunicación, profesionais e analistas, por exemplo, a que exerzan a súa función coa maior responsabilidade cando informen ou opinen sobre o conflicto catalán. Estáse a realizar xornalismo responsable co conflicto catalán tamén entre nós? Eu creo que cando vexamos o que está acontecendo agora coa perspectiva histórica que dará o tempo, este caso será un tema de estudio nas facultades, non? Pola utilización que se está facendo da comunicación dos profesionais e dos medios por parte dos distintos intereses que nos estamos atopando, non? Eu creo que máis que estar fronte á comunicación que se fai, ou ao xornalismo que se fai dende un bando ou outro, porque se está polarizando demasiado a información, estamos nunha guerra propagandística sen precedentes, eu creo que dende épocas que non se coñecen. E ademais, agora, tendo en conta que os medios de comunicación evolucionaron tanto que estamos por terra, mar e aire, non os ataques. Creo que máis que nunca é importante un xornalismo responsable e un código deontolóxico que se cumpla, non? Pero tanto por parte dos propios xornalistas, que eu creo que somos os primeiros en medirnos, en saber ata onde chega a nosa responsabilidade coas informacións que publicamos no medio que sea, como por parte dos que dirixen eses medios, que en moitos casos son os primeiros que se enchen a boca falando de xornalismo responsable e despois non o cumplen, non? Apuramos esta primeira rolda de intervencións e logo entramos xa en debate, en tertulia aberta, máis exactamente. Juan de Sola e Rodrigo Cota. Juan. Bueno, con respecto ao conflicto, é unha situación que ao final pois ten uns antecedentes no pasado, en diferentes etapas de goberno, tanto do Partido Popular como do Partido Socialista, que non fixeron, creo, o maior dos deberes, que foi a reforma constitucional, e finalmente, pouco a pouco, ir adaptando pois, o avance do país e tamén o avance das sensibilidades autonómicas ou regionais a realidade actual, modernizar en concreto esa situación que non se fixo por cuestións de cálculo absolutamente partidista, porque está clarísimo. Estamos neste territorio, neste espacio no que evidentemente é un laberinto difícil, de difícil saída. Non estamos, ademais, preparados para ver como marcha unha comunidade autónoma da entidade de Cataluña. Cataluña tiña, supoño que a carta, a baza marcada de unha mediación por parte de Europa que non acaba de chegar. Está claro que Europa
sempre apoiará o Goberno do Estado, e a nivel xornalístico, pois realmente penso que existe unha responsabilidade por unha parte e unha irresponsabilidade por outra. A mí, por exemplo, personalmente creo que a intervención dun medio público non é a mellor da solución. Supoño que entraremos nesa cuestión. Falaremos desa cuestión, por suposto que sí. Tamén creo que os xornalistas temos a capacidade que temos. Estamos dentro de un espacio, de unha empresa, de unha liña concreta, e efectivamente temos que movernos nun marxen bastante limitado. E tamén esa cuestión de crear comisarios políticos formados nas facultades de xornalismo non creo que sexa o máis edificante para unha futura democracia. É dicir, eu non son un comisario político, simplemente son un xornalista con unha trayectoria, como todos os que estamos aquí, temos unhas fontes, temos unha visión e temos unha técnica para poder elaborar unha información. Pode gustar, pode non gustar, pode ter unha maior proximidade a unha sensibilidade, pode ter un maior alonxamento de certas posicións, pero iso non significa, ni moito menos, que estemos facendo un mal exercicio da profesión. O que sucede é que esta profesión últimamente entrou no abismo, na demonización, en cada conflicto, e, por suposto, tamén existen agochados, algúns que se camuflan no comisario político, que fan moito dano ao xornalismo. Pero creo que se está facendo unha labor máis ou menos correcta, con algunhas excepcións, claro. Rodrigo. En canto ao que acontece en Cataluña, a mí me preocupa moito máis o curto plazo que o que poida pasar de aquí a 2 ou a 4 ou a 5 anos, non? É dicir, estamos vivindo unha situación dunha tensión extrema que, como é difícil que vaya peor, pode ir a peor nos próximos meses, non? Pero non de aquí a 2, a 4, a 5 ou 6 anos, non? Unha situación tan tensa, tan polarizada, tan mediatizada, tan dirixida tamén polos medios de un lado e do outro, pois eso non axuda a levar isto dun xeito tranquilo, pacífico. As oportunidades de diálogo se perderon todas. Estamos vivindo o que pode pasar nos próximos 2, 3 días e nos próximos 5 ou 6 meses é o que pode ser máis grave, non? En canto ao tema do xornalismo, eu teño unha ventaxa sobre todos vos. Bueno, ti non, porque ti tamén faz opinión, Juan fai opinión. Quero dicir, eu non me dedico a informar. A min me chaman para dar a miña opinión. Entón, a miña opinión pois pode ser boa, pode ser mala, pero non é información. Entón pode un estar ou non estar de acordo conmigo, ao cual a min pois tampouco me importa demasiado, prefiro que estén de acordo, pero se non están de acordo, pois non é o meu problema, é o problema do tío ou da muller que non está de acordo. Pero si é verdade, tamén eu entendo que un redactor, por exemplo, en unha situación como esta, eu non me imagino como facedes, non? Para limitarvos a informar e sen que se quera sexa inconscientemente introducir algo de opinión ou facer editorialismo, non? Que é unha cousa que, ademais, se temos tempo, me gustaría que me contarades como facedes, porque eu vexo redactores que están tomando partido, ou medios que están tomando partido, e non sei ata que punto moitos non o fan a propósito, senón porque teñen unha opinión persoal sobre ese asunto e, consciente ou inconscientemente, acabase colando, porque a veces unha frase se pode escribir de 100 maneiras diferentes e 50 maneiras tiran para un xeito e 50 tiran para outro lado, non? Entón, bueno, en canto a eso... E ti observas que no conflicto catalán, no relato en torno ao procés, está a producirse precisamente eso. Sí, porque ademais... Camisetas, digamos, colores de camisetas. Porque ademais tamén é unha cousa, cando alguén intenta ser obxectivo, inmediatamente o acusan de ser equidistante. Non, que é esa equidistancia convertiuse nun insulto terrible, non? Debería ser un piropo.
Pois eu penso que sí, sobre todo cando falamos de xornalismo. O xornalismo non pode... Decir, estes son equidistantes. Bueno, pois... Pero que é o que ten que ser? O que non pode ser exigirlle a un xornalista que sexa do teu bando, ou que sexa do contrario para poder zouparlle, non? Entón, bueno, eu teño a sorte de poder ser equidistante se me dá gana, ou de non selo se tamén me dá gana, porque o meu papel precisamente é opinar, escribir o que eu opino, non informar objetivamente, non? Penso que estamos vivindo un momento no que informar objetivamente é tremendamente difícil. Señores, señora, está aberto a tertulia. Sí, hai que informar objetivamente, eso por suposto. Logo, cada medio de comunicación ten a súa liña editorial que claramente en todos os periódicos de ámbito estatal ou nacional, como se quera decir, pasan por estar coa legalidade vixente, non? Eso que son así tan... É dicir, un pode simpatizar máis ou menos co feito diferencial das nacións que conforman o Estado español, os seus resquicios de autogoberno e incluso a posibilidade de que o día de mañá se constituya un Estado de outro xeito. Eu o que creo que o que está onde esteñen posicionados os medios de comunicación estatais, como decía, é no respeto ao marco legal vixente para acadar eso. É dicir, bueno, a ninguén se escapa que non se pode roubar. Bueno, pódese roubar en algunhas circunstancias, por exemplo, nos saqueos, cando un está amparado por unha maioría social, e, bueno, iso non parece ser que non ten influencia. Entón, o que non se pode amparar é unha ilegalidade, por moi amparada socialmente que estea. Hai que haberá que buscar as liñas legais para acadar este asunto. E con respecto aos opinantes, me parece, desde logo, perfecto, ademais enriquecen todos o elenco dos medios de comunicación. Ahora, os opinadores teñen gran responsabilidade tamén en todos os conflictos. Non hai ningún político, ningún tirano, ninguna historia que non se teña rodeado de certos intelectuais para justificar as súas posicións. Entón, bueno, a opinión é verdade, é libre, é patrimonio do opinante, pero o opinante ten que ter moita responsabilidade, tanta se cabe como xornalista de base, que ao final narra os feitos, non establece un andamio ideolóxico para justificar certas cousas. Eu penso que o que non hai que xerar violencia nin contribuir dende a nosa posición, ainda que sexa dende a nosa opinión, a incrementar precisamente esa división, esa fractura social que se está a producir. Eu, por exemplo, onte leía dun coñecido xornalista que fala en radio e escribe nun medio de comunicación dende Madrid, e que, bueno, moi respetable a súa opinión, casi mellor, prefiro non dar o nombre porque me parece que vai a quedar mellor el, non porque non teña que darlo eu, non? Pero máis ou menos na súa rede social viña a decir algo así como que el falaba, digo en castelán porque era como se expresaba el, hablo el segundo idioma más utilizado del mundo, por lo tanto, para mí Gerona es Gerona. Home, supoño que Shakespeare será Shakespeare, por esa regla de tres. Pero transmitir estas opinións, aínda que sexan personales, aínda que sexa alguén que evidentemente é seguido por miles de personas, porque traballa nun medio de comunicación nacional, eu creo que, francamente, unha falta de responsabilidade como xornalista e, se me apuras, incluso como persona, brutal. Non pode ser que a paixón que rodea, que envolve todo este asunto, este precisamente a contaminarnos os xornalistas, os que estamos no exercicio do xornalismo, ata o punto de voltar a tempos tan pretéritos, tan arcanos, porque eso evidentemente sona moi antigo. Sona rancio. Rancio, absolutamente rancio, cando se supoñía que era algo absolutamente superado entre todos nós. Cando digo todos nós como sociedade. A min algo que me preocupa é ver que está contaminando a xente ata o punto de que a xente do común, ata o punto de que eu esta mañá estaba en certo local de hostelería tomando un café e
follando un pouco a prensa, bueno, pues para ter algo máis de opinión a hora de vir aquí. E unha señora que non me coñecía de nada se puxo a falar, a opinar, e poñía unhas... Xa verás agora, o sea, claro, cando te vexa na tele. No, Xa verás. Se puxo a opinar, claro, eu estaba coa miña cara de póker porque me gusta escoitar, falar solamente cando teño unha opinión máis ou menos clara, non? En este caso, bueno, pues eu estaba procesando todo o que me estaba dicindo, o fío de cousas que ela seguramente lera esta mañá ou escoitara en algún medio de comunicación, e de repente se queda parada, me mira fixamente e me dice: non serás catalana? Entonces, xa podes imaginar o que estaba falando a señora, sen ter, eu creo que nin sequera perspectiva para decir todo o que estaba dicindo. Eu o que creo é que se está creando unha catalanofobia sen motivo, entre xente do común que onte estaba preocupada polos incendios, pero si xa lle cambiaron de tema e mañá será outra cousa. Entón, o que me preocupa realmente é eso, a irresponsabilidade que estamos tendo o enfrontar a sociedade de amigos que inda hoxe pois se xoga o Barça non sabe se quedar ou non quedar, pero non polo Barça, senón por non falar de Cataluña. Está pasando aquí en Pontevedra, iso é o que a mí me preocupa. Deixámolo neste punto exactamente, catalanofobia. Me parece interesantísimo para retomar inmediatamente despois da seguinte pausa publicitaria. Estamos en Contrastes. Seguimos, Contrastes, Canal Rías Baixas. Estamos rodeados de unha xeira de excelentes xornalistas, compañeiros de profesión, amigos, que estamos a falar da situación catalana vista desde aquí por xornalistas pontevedreses. Estamos a analizar diversos ángulos. E un deles, xusto antes da publicidade, Elena Gallego situábalo, suliñaba esa sensación de fobia ao catalán que está imprimándose na sociedade a todos os niveis. Ti relatabas precisamente unha situación esta mesma mañán nunha cafetería da cidade mentras estabas a ler os xornais. Tedes a sensación os demais de que precisamente esa sensación, sentimento, alerxia, fobia, eu non sei como definilo, está tan a flor de pel? Sí, eu creo que sí. Na sociedade vese claramente que hacia o catalán realmente non é repulsa, pero sí un certo freno, non? Non queremos que vos vallades, pero tampouco vos queremos, porque é o que decía, non serás catalana, o que se refería a ela, pois indica moito. Igual que la por ellos, cando foi a Guardia Civil e máis a policía, a Cataluña, que foron ali, porque foron mandados, son traballadores que foron mandados polo goberno a cumplir o seu traballo, pero non necesitaban ese alento de a por ellos, porque iso implica moito. Creo que a partir de aí, de aflorar eso que estaba oculto, pues están salindo outras cousas, como certas bandeiras que se viron e que ahora se ten cuidado de que non saian, pero as persoas que realmente as relevan están nesas manifestacións. Está salindo algo moi perigoso que penso que hai que frenalo o antes posible, pero non podemos decir que queremos a Cataluña en España cando non queremos catalanes. Queremos catalanes e queremos Cataluña en España. A Rodrigo e a Juan de Sola, que serán os seguintes en intervir. Ademais, imos a ver, escoitar unha enquisa de rúa que fixeron os nosos compañeiros, concretamente Valeria Giraldez, Nacho Limetre e tamén Abel Bonilla, nas rúas de Pontevedra. Hai unhas horas, simplemente para chequear a sensación que ten o cidadán, a cidade de a pé, en torno a este conflicto catalán e como está a ser o relato desde os medios de comunicación. Yo creo que los medios de comunicación son bastante partidistas. Hay cadenas que cada uno sabe perfectamente qué tendencia tiene y en Cataluña yo creo que están controladas de una forma u otra por la Generalitat. Sí, intento estar lo más informada posible, pero no me fío de la televisión ni de los periódicos, intento siempre contrastarlo, porque no es solo lo que quieran transmitir, sino lo que pueden, porque tienen ciertas directrices. Bueno, yo ya creo lo que dice la tele, espero que no sea manipulada, porque vosotros estáis aquí sacándonos y espero que sea la verdad, ¿no? Yo soy partidaria, por ejemplo, de los medios de comunicación del periódico que yo leo, que es El País. Me parece que están actuando bien, otros periódicos no están informando demasiado bien.
Algunos sí, otros no, pero la mayoría lo único que cogen es trocitos de lo que les interesa para que el foco no se acabe, para que el asunto siga vivo. Es como los políticos. Yo creo que esto es más política que de la gente del día a día. Es decir, a realidade a veces é difícil de describir e seguramente ninguén teña a verdadeira razón, pero bueno, creo que en xeral se está informando bastante ben. Por eso es bueno, en mi opinión, informarse a través de todos los medios posibles y así poder conseguir una opinión objetiva de toda la información que se transmite. Pero yo hay veces es que ya apago la tele y la radio y todo porque es que me pongo de los nervios, ¿sabes? Bueno, de todo. Tamén algún pau que outro. De todo. Que os parece? Eu concordo con todos. Ti eres equidistante. Con todos eles. Por unha cousa, porque... Opinas igual que todos. Tamén é verdade. Non, quero dicir, entendo ou empatizo con todos eles. Porque é verdade que a confusión que se está generando con todo ese asunto chega aos medios, non podemos evitalo, non? E eso se transmite ao público, aos nosos clientes, digamos, que a fin de contas son os que nos leen, os que nos escoitan. Están a vernos agora, sí. Entón, bueno, logo cada un ten a súa percepción sobre, pois, se os medios, todo o que diga a prensa é mentira, ou todo o que diga a prensa é verdade. Unha señora decía, yo, si lo dice la tele... Bueno, pois sí, pois logo que non deixa de ser un reflexo do que realmente está pasando, non? Cando todos están de acordo en algo, todos os medios están de acordo en algo, en que Nadal é un gran tenista, pois aí non hai discusión posible. Ninguén vai a sair, se lle faz unha entrevista na rúa, dicindo, pois non, Nadal é moi malo, é un paquete, e ademais eu o digo porque o vin na tele. Hai 2 anos, igual sí, Bueno, tamén é verdade. Sí, pero non nos vayamos. Pero o que quero dicir é que, bueno, é verdade que eu creo, estou falando un pouco, tirando pedras contra o tellado de todos nós, que a veces a xente pensa que os medios temos un sótano cheo de votantes ou cheo de xente que pensa o que nós decimos que ten que pensar. O que podemos comprobar cando vemos unha entrevista destas é que, finalmente, tamén a xente ten criterio. Sin dúbida. Ten criterio. É que hai quen cree que todo o que di un xornal ou unha televisión ou unha radio é verdade, e hai quen non se fía precisamente de calquer cousa porque o veu na televisión, non? Entón, bueno, pois eso está ben, que haxa pluralidade, e sobre todo cando é un tema como este que xenera moita controversia, e no que é moi difícil fixer unha posición simplemente despois de ler un artigo, non? Ou unha columna. Sen dúbida. Por introducir outro factor máis, ademais do que teñas que engadir sobre este Juan de Sola, entre a Generalitat, o goberno catalán, e o goberno central, o Estado, quen está a gañar a batalla da comunicación? Porque hai unha batalla de comunicación. Evidentemente, estamos ante unha cuestión, un conflicto político institucional, pero tamén hai unha batalla pola comunicación, tanto a nivel local Cataluña, local España, como a nivel internacional. Que sensación tedes? Empezo por ti. Creo que é como un partido de tenis. O tema de quen está a gañar o dominio de colocar o seu mensaxe aos aparatos de comunicación é como un tie-break de tenis. Por momentos dá a sensación de que a Generalitat, todo o aparato que rodea Puigdemont e o independentismo, coloca moito mellor o mensaxe, fai unha corriente imparable, e de repente esa corriente se detén, e dende Madrid Moncloa logra facer unha contraofensiva que incluso chega a mobilizar a rúa, non? Como comprobamos. Costa moito, sobre todo, facer unha avaliación obxectiva e comunicativa da situación cando estás a 1200 km de distancia. A mí me gustaría estar por momentos en Madrid,
que estiven fai recentemente, pero a verdade non estive nesa cuestión, estive noutra diferente, estar por tempos en Barcelona, en Girona, en Lleida ou en Tarragona para comprobar realmente, palpar a rúa. Eu son xornalista, reporteiro de rúa, que me gusta entrar por debaixo do chan para ver exactamente que é o que se move, as correntías que hai. Efectivamente, aí é onde podes palpar exactamente se o mensaxe ten maior ou menor permeabilidade dende unha parte ou outra. Creo que vai por momentos. Nestes intres, o mensaxe onte, creo que era onte, que continúa hoxe activa, unha enquisa que me chamaba moito a atención. Enquisa que falaba precisamente de quen cree vostede, como cree vostede que vai a desembocar esta situación. Na declaración unilateral de independentismo, na convocatoria de eleccións ou na declaración unilateral de independentismo República Catalana / eleccións. Claro, se engadimos isto último, ao final estamos, como dicía a señora, que a veces engadindo máis cousas a un conflito. Tamén quero apuntar unha cuestión. Cando un vai a unha rolda de prensa e ten un político ou ten un interlocutor que fai unha locución de 40 minutos, non pretenderá que collemos por ser obxectivos e insertemos 40 minutos na radio. Non podemos facer eso, para eso temos unha técnica xornalística que nos convida a facer, bueno, pues, unha selección desa comparecencia. O digo porque moitas veces se pensa que existe un contubernio nas redaccións, que chegas e estás fiscalizado, non, por un ente invisible que te di o que tes que facer. Non é así, non é así, a realidade é moi distinta. A realidade por dentro dos medios é outra, que todos sabemos aquí e que se descoñece de cara a fora, non? Pero, bueno, en definitiva, quero marcar esa pauta de que a mensaxe, depende onde os coites, pode ter unha sensación diferente. E outra cosa que me parece, sí, preocupante e significativa. O tema de que os signos, as bandeiras, formen parte deste xogo. É un xogo moi perigoso, porque os símbolos ao final os pode cargar o diablo. Aquí estamos con bandeiras, estamos con símbolos, estamos significándonos e simbolizándonos e representándonos e abrazando cousas que a verdade non sabemos moi ben en que poden desembocar. Menos en diálogo que é o que parece que fai falta. Pregunta para todos, quen está a gañar o relato informativo? Eu iba a engadir, esta mañá tomeime tamén a molestia de coller as últimas informacións que había nos medios nacionais e comparar con medios digitais cataláns, non? As novas eran as mesmas, pero as fotografías eran completamente diferentes. Aí se nota moitísimo cando unha imaxe non é igual poñer o presidente da Generalitat cun si detrás ascendente que poñer o representante do Partido Popular cunha bandeira española no medio da nada. O sea, as imaxes que se utilizaron nos medios estatais e nos medios autonómicos cataláns, non? Para ilustrar as mesmas noticias eran absolutamente diferentes. Incluso logo vos ensino que fixen un pantallazo para poder ver eso e para poder comentar o que decía antes. En algún momento se estudiará a comunicación que se está facendo. A mesma noticia son dúas noticias tan diferentes que unha dice que si irá e outra di que non. E o que se dixo foi o mesmo, non? Esa guerra da propaganda, é dicir, é fácil unha imaxe adecuada ou unha sintonía máis ilusionante. Por iso eu penso que aquí, indefectiblemente, a curto prazo, a batalla gana o sentimentalismo. É dicir, é moi fácil, é moito máis fácil emocionarse cunha novela ou cunha canción que cun ensayo filosófico que require moito máis traballo e unha concienciación máis fonda, máis importante para afondar no tema. É dicir, nese aspecto, creo que o debate independentista está ganando non en España, no resto de España, pero ali sí, porque apela a un sentimentos... Por exemplo, entre nós, os galegos? Entre os galegos non no resto de España, sino en Cataluña e a nivel internacional. Vale. E cando falo do debate sentimental, non máis que ver que o vídeo que correu como a pólvora de Help Cataluña, como unha rapaza chorando, bueno, eso, a que non lle emociona eso? Un policía pegándolle a... Pois eso, é como levado ao extremo o tema de Palestina e
Están abrazando esos dereitos humanos, entón. Sí, sí, están abrazándose a cousas absolutamente... Claro, estou falando dun debate sentimental, dunha estrategia de comunicación sentimental. Non digo que un poda estar de acordo ou non con estou falando da estrategia comunicativa. Entón, a ninguén lle explicou os cataláns en unha hipotética independencia como van respaldar a moeda que terán, con que patrón ouro van respaldar un hipotético banco central que teñan, si van a depender da economía monetaria da Unión Europea o que los deixa completamente indefensos ante sería un Estado independiente sin política monetaria propia. Sei que o milleiro largo de empresas, entre elas, evidentemente, dúas ou tres entidades económicas moi importantes deste país que sacaron máis exactamente a súa sede oficial do territorio catalán, chafa, en certo modo, eso que estás a decir de que o relato gaña o independentismo ou os secesionistas precisamente porque manexan moito mellor que os demais as emocións? Eu penso que non, vamos a ver, penso que en principio sobre a pregunta de que quen está gañando a batalla da comunicación, non, penso que están perdendo ata agora, ata fai 2 ou 3 días dentro do meu punto de vista, estaban a perder os dous, porque digamos que o sector secesionista utilizaba os seus medios afíns, que os tiñan, lóxicamente, por liña editorial e demais, e o goberno da nación utilizaba os seus, e cada un disparaba, o sea, intentaba leccionar as súas propias hostes, por decirlo de alguma maneira, non? Isto é como cando os partidos políticos, dende fai un anos esta parte, eu como xa teño bastantes anos, lembro que por alá polo 78, 79, que as primeiras eleccións democráticas, os mítines políticos iban xente de todos os signos a escoitar o que lle tiñan que decir os políticos. Agora van os acólitos, nada máis, os adoctrinados, os que xa están dispostos a votar esa acción política. Entón, a batalla da comunicación hacia os teus é que é unha tontería. O sea, os teus xa os tes, a quen tes que convencer en outro caso é os outros. E digo, ata fai poucos días que estaban perdendo aos dous en ese sentido, porque para min hai un factor importante que fixo aparición, pois eso, nestes últimos días, non? E que curiosamente ten que ver coa nosa profesión. E son os editoriais, por exemplo, que saíron en Le Monde ou en New York Times, donde se posicionan claramente e donde sí que poden ter un peso importante sobre aquelas persoas que nin son daqui, nin son dalí, pero queren dispoñer de información. Que desbaratan parte do relato, neste caso, o relato, de Puigdemont e compañía. Claro, evidentemente. Por certo, pasamos tangencialmente polo asunto, e non quero deixarlo atrás. A posibilidade de que co 155 na man o Goberno Central interveña nos dous medios de comunicación, bueno, na corporación, porque son varios, pero basicamente en TV3, en Cataluña Radio, desde o noso punto de vista como xornalistas, e tendo en conta os niveis e a audiencia que teñen, que non é precisamente mayoritaria, curiosamente, na comunidade autónoma catalana. Que sensación vos produce? Falaba anteriormente con Xavi Fortes, evidentemente, desde o punto de vista do Consello de Informativos TVE e de todas as institucións que están a mobilizarse en ese sentido, míralo con preocupación. Vosotros, desde o voso punto de vista personal, evidentemente. Eu podo dar dende o Colexio de Xornalistas de Galicia, que aí sí que hai unha postura clara. Se suscribiu o propio comunicado que fixo o Colexio de Xornalistas de Cataluña en contra deste artigo, máis que nada polo que significaría en sí o de frear ou de amordazar unha serie de medios de comunicación públicos. O precedente que se establecería. Claro, máis que nada por ese precedente. A cuestión sería que o ideal que os xornalistas que traballan neses medios puderan traballar de acordo co código deontolóxico que deberían cumplir todos os medios, incluso os estatais, e que non sempre, incluso dende o propio Consello de Radio e Televisión Española está vendo queixas, canto máis se nos metemos así polo medio. Tanto o Congreso de Diputados como o Senado no seu momento asinaron un manifesto da FAPE no ano 2012 sobre a importancia do xornalismo. Sen xornalismo non hai democracia, non sei se o recordades, que foi un lema do que se falou moito cando empezou a haber crise de medios. As grandes institucións do país o asinaron. O importante sería que eso se cumplira sen necesidade de intervir
dunha forma drástica, non? Suscribo todas as palabras. A mí parece gravísimo entrar nun medio de comunicación público, pero bueno, nun medio de comunicación que eu estuve vendo todos estes días atrás, pois na televisión, pois os informativos de pola noite ao chegar, pois non queres caldo de sete tazas, pois miraba os informativos de TV3, realmente non hai moita diferencia cos de televisión española, pero tirando para outro lado. Cada un desde a súa polaridade. Unhas mismas declaracións, na televisión española, por exemplo, pues, córtanse en certa frase e na outra tiñan continuidade. Creo que ainda que desde o goberno pensen que a Televisión de Cataluña pues, está ejercendo un papel propagandístico, por decirlo así, creo que o máis grave que pode haber en democracia é impoñer a información, silenciar a información e impoñer o que ti queres, porque que nos garantiza a nós, a calqueira, que poñan aí como un censor, pode ser profesional como a Copa Un Pino e pode facer un traballo estupendo, a mellor do que hai, pero que non é un censor, que non é unha persoa que cesa certos cargos ou mutila certas informacións. Quedan moitísimas dudas, eso é un golpe grandísimo ao noso oficio e a democracia en sí. Desde o punto de vista da nosa profesión, cando menos, moi inquietante, pero ademais, probablemente, non sei se compartís esta sensación, moi complicado, moi complexo, moi difícil de consumar, de levar a cabo, porque ti podes eliminar o director xeral, a directora ou o director de informativos, na radio, na tele, pero hai unha cadena de xente por medio. Eso pode ser... Como te metes na cabeza dos redactores? Complicadísimo. Non sei a quen se pasou pola cabeza si xa é complicado aplicar o 155, non? Porque intervir na autonomía non é cesar o goberno, é que hai subsecretarios, hai unha cantidad de cargos intermedios, de asesores e tal, que é moi difícil ir un por un a decir o que ten que facer. Pero anunciar que se vai aplicar o 155 e como segunda ou terceira medida intervir a televisión, os medios públicos cataláns, é que vamos, hai que estar mal da cabeza para anuncialo, ademais anuncialo antes, non? Porque claro, xa pos a todo o mundo a defensiva, claro. Vos que todos sodes pois directores de medios ou xefes de delegación, pois imaginade que de repente aparece un tío pola porta do vosso medio e vos di, mira, aquí agora mando eu e eu vou decir o que podedes publicar ou que non podedes publicar, como tedes que enfocar unha noticia, de quen podedes falar ben e de quen mal. Bueno, que vamos a ver, é que eu penso que hai algún desequilibrado que se lle foi directamente a cabeza e, pois non sei, falou con Soraya e Soraya, pois, en fin, pero vamos, é que ese anuncio para min é o que de verdade nos dá unha idea do que o goberno está pretendendo facer en Cataluña, non? Porque intervir un medio é o primeiro que fai alguén cando dá un golpe de Estado, non? O primeiro é ir ao Palacio Presidencial e o segundo é ir á televisión. Bueno, pois, ainda por riba que o anuncien con unha ou dúas semanas de anticipación, bueno, que é para coller ao asesor o que se lle ocurriu esa idea, que seguramente, pois, non sei, será unha persoa que ten problemas, o seu problema non é a independencia de Cataluña, ele ten outro tipo de problemas que necesitan un tratamento psiquiátrico, e coller ese tío e cesalo ou darlle unha baixa, non? É dicir, oye, tío, vaite uns días para casa, reponche, tómate un par de semaniñas, tómate un pouco de Prozac ou de algo desto, e logo pois xa te chamamos. Quen lle fixo caso a esa persoa está peor que esa persoa. Imos facer outra pausa, a última pausa para a publicidade, e de seguido entramos no último bloque deste Contrastes de hoxe.
E finalmente entramos no último bloque deste Contrastes de hoxe. Estamos con xornalistas pontevedreses analizando o conflicto catalán desde a perspectiva precisamente que otorga a distancia. Non sempre desapasionada, pero en todo caso probablemente esa distancia contribúe a unha certa, como reclamaba antes, por certo, o noso querido Rodrigo Cota, equidistancia. Estaba a falar Rodrigo Cota de que é un erro salvaxe a posibilidade da intervención polo 155 dos medios de comunicación públicos cataláns, a radio e a televisión. Equiparabas, en certo senso, teño esa sensación, non sei se os demais tamén, e me gustaría escoitar as vosas opinións, que é un erro de planificación, de estrategia por parte do Goberno Central casi tan gordo como o que supuxo dar a orden de utilizar as porras o famoso 1 de outubro, cando total, ese referéndum non valía para nada porque non estaba aceptado polo Tribunal Constitucional. Está equivocando o Goberno Central e dándolle outra baza de novo o discurso do proceso catalán, particularmente das forzas soberanistas ou independentistas, para seguir tirando de ese fío en adiante? Bueno, é para todos, Sí, pero bueno, como mirabas para mí... No, ti retomas. Sí, eu penso que, en xeral, o goberno está cometendo moitos erros estratégicos. De comunicación, ademais. De comunicación, sí, pero en xeral, non... É dicir, todo isto, ao fin de contas, pois ven dunha... esa táctica que sempre ten Rajoy de deixar que os problemas morran, ver como os seus inimigos van pasando por diante da súa porta mentras el lee o marca, non? Cara de cartón, Rodrigo. Exactamente. Como decía Rivas Fontán. Neste caso, eu penso que tanto ler o marca, tanto ver o Tour de Francia, esperando que o problema morrera, pois resulta que o problema foi crecendo, non? E agora, de repente, atópanse con que non teñen unha estrategia política nin unha estrategia de comunicación tampouco. Eu penso que a batalla da comunicación está perdendo o goberno, sobre todo porque é a parte poderosa, non? Cando Ramiro, que sabe moito de fútbol, cando o Barça se enfronta pois ao Pontevedra B, cando faltan 2 minutos para que acabe o partido van a ceros, é que a vitoria pois é do Pontevedra B. Entón, esa estrategia de comunicación, cando o goberno ten moita máis potencia mediática, potencia económica, potencia de relacións internacionais, cando non está gañando, pero decae esta batalla, é porque ten unha pior planificación que os independentistas cataláns. Eu penso que eso teño claro, vamos. Seguimos. Opinións breves que estamos xa no último bloque. Bueno, sobre o tema da intervención de medios públicos, un golpe de Estado encuberto tamén, porque falan de que a declaración unilateral... Sería tan grave como os paus da policía, por exemplo? Non, como a declaración unilateral de independencia. Equipáralo. O que pasa é que unha cousa non está amparada constitucionalmente e outra está nun artigo da Constitución porque se intervene unha autonomía. Pero aquí entramos nunha cuestión de base, é dicir, evidencia a debilidade desta democracia. Se temos esa capacidade de intervir un medio público, evidencia que non temos unha madurez democrática. Por que? Porque se podemos aplicar a Constitución e non enmendamos esa Constitución que ven do século pasado, que non adaptamos, volvo a reflexión do inicio deste programa, se non hemos adaptado ese marco constitucional e agora podemos aplicar artigos que veñen, digamos, inspirados en algunhas cousas, como esta, por exemplo, do propio franquismo, entón estamos nunha situación moi grave. É dicir, pensar en intervir un medio público é o mesmo que pensar en intervir un xulgado, dende o meu punto de vista. É dicirle a un xuez a sentenza que ten que dictar nese sentido. É grave o feito en sí, pero ademais, sí, Ramiro, pero ademais non é aínda máis grave tendo en conta que estamos a falar de medios de comunicación que suponen o 11% da audiencia?
na comunidade Pero eu non me catalana. diría en cuestión de audiencia, eu me diría no que é a institución en O sí. feito en sí é grave, sexa o 11 ou o 60%. Completamente de acordo contigo, pero ademais é que hai un erro de cálculo. O non? Sí, evidentemente, a ver, a mí me parece absolutamente fora de lugar e que a mes non conduce a nada positivo, non? Pero eu que lle reclamaría aos políticos é que fagan política. Eu penso que, desgraciadamente, os políticos están convertindo as palabras, están facendo da política un arte en convertir as palabras en irrecoñecibles, amoldalas ao seu discurso. O sea, porque, por un lado, o goberno estatal quere cumprir a Constitución, parece ben. Por outro lado, o goberno catalán se salta a Constitución, incumple as leyes, fai as súas propias leyes contra a Constitución, pero ahora recurre ao Tribunal Constitucional para ver que lle den a razón en algo que antes non lle deron ou lle quitaron. O sea, señores, vamos a ver, vamos a facer política. Si no 78, cando se fixo esta Constitución, hubo señores con ideoloxías tan extremas, tan enfrentadas como podían ser Santiago Carrillo e Manuel Fraga, e foron capaces de sentarse nunha mesa e falar, pois eu vou a utilizar o hashtag que se utilizou tanto últimamente en redes sociais, parlén, hablemos. O sea, fagan ustedes política, señores, e deixen de enfrentar, de seguir enfrentando a sociedade civil, porque se están creando, e me consta, porque teño amigos cataláns, volvo a repetir o tempo que vivín ali, se están creando auténticos dramas personales e familiares en Cataluña, entre a sociedade civil. Entón, é hora de que se deixen de coñas, de que se deixen de facer política setarista e que pensen con sentido de Estado, que é o que non se está facendo, creo. Sí, bueno, en canto ao tema do medio de comunicación, é unha constatación dun fracaso colectivo como sociedade, que eso simplemente se chega a plantear que pode estar sobre a mesa. É dicir, é un fracaso colectivo como sociedade ao longo dos últimos anos, na que nos temos acostumbrado todos a que co cambio do goberno non é que cambie o director de Televisión Española, é que cambian hasta os presentadores. Isto é unha cousa inaudita. Eu, bueno, que por parte da miña nai son sueco, nacen ali, os presentadores da televisión pública, pois ali se poñen e ali envellecen, dan as noticias e ninguén non varía a línea editorial para nada, terán as súas expresións, non as terán, pois un sistema similar a BBC, que é o que deberían ser os medios públicos de todo o mundo. Que se chega que ninguén, o que decía Rodrigo, que ninguén nesa mesa na que se dice, oye, pois e además vamos a intervenir na televisión, non? E dice, como que además? Non, pero usted non está ben da cabeza, pero eso chega a estar a plantexarse con normalidade nun escenario deste toma de decisións, igual que se utilizará con normalidade na Generalitat, e dice, bueno, pois e ademais, agora como estamos nesta deriva, pois en TV3 que facemos? Pois vamos a facer un pouco, meter un pouco de cuña por aquí porque nos ven ben. E a quen tenemos? Pois desde o director, pois supoño que hasta os xefes de programas. E iso é a desgracia das televisións públicas, de todo signo, desde Andalucía hasta TV3, Baleares, bueno, en Valencia pecharon, non? Canal Low. Pois, e iso pasa impunemente diante de todos nós, desde que se crearon as televisións públicas, empezando pola estatal. Por certo, aproveitando que estáis aquí con nós en Contrastes, outra variable do asunto nos toca, nos atinxe na medida en que, como periodistas, como xornalistas de aquí, temos que contar as cousas que acontecen entre nós. En Vilagarcía non sei se en algún pleno da Corporación Municipal viviuse ou que se viviu, por exemplo, en un par de plenos, especialmente no último, o venres pasado, aquí no caso da Corporación Municipal de Pontevedra. Enseguida veremos imaxes precisamente dese pleno da Corporación Municipal no que finalmente o Partido Popular provocou o debate de unha moción de apoio, precisamente unha declaración institucional de apoio da Corporación Municipal ás forzas de seguridade que están destinadas en
Cataluña. En Vilagarcía non chegou a De pasar momento non, aínda. porque os plenos son generalmente a final de mes. Toca ahora mañán o de Vilagarcía, despois os outros coinciden entre luns e martes. O sea que Non é descartable que chegue sí, alguna sí, moción, é unha moi declaración probable, pero de momento dese aínda non. senso. Pero en Pontevedra tivémola no pleno do pasado venres. O debate reflexou o grado o que pode ata o que pode chegar a contaminar este asunto en algunhas das declaracións. Imos a lembrar concretamente o que dixeron sobre este asunto Jacobo Moreira, María Rey, Luis Rey e Carme da Silva. A las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado en su labor de defensa y protección de los derechos y libertades de todos los ciudadanos, Es injusto e intolerable que se les trate como enemigos cuando los guardias civiles y los policías nacionales son servidores públicos que cumplen con la responsabilidad de garantizar la libertad de todos y el libre ejercicio de nuestros derechos. Ustedes no condenan esas actuaciones contra quien piensa diferente. Esas las vemos bien y las aplaudimos. Pues con eso queda dicho todo. Y como yo no tengo complejos, ¿saben lo que les digo? Que viva la policía y que viva la Guardia Civil. Apoio incondicional non hai que dar nunca en ningún caso a ninguén. Pídese apoio incondicional para os axentes dos corpos e forzas de seguridade e extraña que non se faga o mesmo co persoal médico que tivo que sumar moitas horas extra para atender a xente que chegaba aos hospitais tras recibiren as atencións deses profesionais da violencia lexítima, que son os axentes de policía. O que teñen que facer é pedir disculpas pola actuación, pedir disculpas por telos ali amoreados en malas condicións e pedir disculpas por utilizalos como arma política contra a sociedade, unha sociedade que non estaba tendo ningunha actuación violenta. E nós temos visto a antidisturbios actuar en situacións tensas e non levantar unha porra. Témolo visto todos. Se o fixeron foi porque hai unha orden política de o que fagan. Exceso en el relato político neste caso. Que vos parece? A escenificación do que estábamos falando que acontece na sociedade chega aos plenos tamén. Cada quen dos que falaba aí tiña a súa parte de razón, o que decían estaban plenamente convencidos. Tamén Tino Fernández, que por centro nos metemos o voceiro do PSOE que reclamaba precisamente unha solución dialogada e iba por unha variante, sí. Claro, o que estamos vendo é, igual que comentábamos antes, en xornalismo non hai democracia, sen forzas de seguridade non hai unha garantía de que tamén a democracia poda estar. O uso da forza non debe ser unha opción, pero eu creo que se tes unhas forzas de seguridade ás que recurres non debería de ser así, pero tampouco as podes deixar no medio da nada e abandonadas. Claro que temos xente que é de aquí, das dotacións da Policía Nacional da Garda Civil de aquí, de Pontevedra, das Rías Baixas, que están ali desde hai un mes aproximadamente, unha incertidume que todavía non é capaz de resolver nen o ministro Zoido, nin probablemente ninguén, porque claro, non sabemos que va a pasar dentro de unha hora, ni mañán, ni pasado. É unha variable do asunto. Exemplo de fractura social que falábamos, decía Elena, exemplo de catalanofobia que falábamos no primeiro bloque, non? Eu vou a contar, por exemplo, unha anécdota moi breve que pasou a semana pasada aquí, xogou o Barcelona B de balonmano, por levar o tema político, contra o Cisne, no Centro Galego de Tecnificación Deportiva. Bueno, eu fun a cubrir o partido, estaba ali nunha esquiniña, caladiño, equipo galego, equipo catalán, o que tuveron que escoitar esos rapaces que ademais, máis de un deles non eran nin cataláns, porque xogaban no Barcelona, pero son fichaxes de fora, non? Do resto de comunidades españolas, lle dixeron de todo. E curiosamente os árbitros lle decían que aplicaran o reglamento español, non o catalán. Curiosamente, os árbitros eran vascos. Claro. Bueno, aquí hai tres cousas, moi rapidamente. Primeiro, a actuación da policía o día 1 de outubro pois non foi exemplar, eso pois pesa. A segunda cousa, eso non significa que un teña que ir a facer unha cacerolada noite tras noite a un policía que, a fin de contas, non deixa de ser un traballador que está mal vivindo ali pois no barco de Piolín ou no camping de non sei onde, pois é non deixa de ser
unha persoa como calquera outra que ten un traballo e que cumpre instruccións. E a terceira cousa, que tamén é verdade que nos plenos de Pontevedra somos moi de resolver... Eu me acordo unha vez que lle pediron a Netanyahu que deixara de bombardear Palestina e ao día seguinte cesaron as hostilidades. Foi precisamente gracias a aquel pleno en Pontevedra que Lores puxos unha Palestina e, bueno, que lo tuvo tal repercusión que inmediatamente, pouco menos que asinan a paz ali, non? Entón, bueno, mentras en Pontevedra sexamos quen de resolver os asuntos externos nos plenos que utilizamos moitas veces utilizamos máis para resolver os asuntos de outros que os nosos, non? Instar ao gobierno de tal a que faga tal ou tal outra cousa, non? Entón, claro, eu imagino ali a algún secretario escribindo unha carta para mandarle a Netanyahu, oye, tío, deixa xa de bombardear Palestina, e Netanyahu, joder, para os bombardeiros, que chegou a carta de Pontevedra. Entón, bueno, eso tamén é verdade que somos moi dados, non sei en Vila García, si tamén, non? Pasa exactamente o mismo. En povos de 3.000 e 5.000 habitantes, igual. Claro. Bueno, pero é o reflexo, segues ti, de unha certa transversalidade que ten este asunto precisamente do conflicto catalán, que chega a todo o mundo. Claro que ten. Isto ven, me correxirá Rodrigo, que sigue os plenos con asiduidade, pero isto ven dun erro a moi xuicio de estrategia que tuvo o alcalde de Pontevedra ou asinar no seu momento unha carta a favor da independencia, non como representante do grupo municipal do BNG en Pontevedra ou como cargo do BNG sino como alcalde da cidade, que, bueno, si Cataluña está dividida, España está dividida, supoño que Pontevedra por aí andará tamén dividida, non? Probablemente moito votante de Lores non entendería ese xesto. E desde aquela o PP xa lle tiña ganas de verlle nun posicionamento deso. Pero, por outra parte, a pregunta de Jacobo Moreira, o voceiro do PP, ten trampa, que a que delata Luis Rey. Dice, hai adhesión inquebrantable... Incondicional. Dice, home, pois, oye, depende un pouco, non? Incondicional se actúan ben, sí. Claro, pero a paus, non? Pero claro, usted se adere a Policía Nacional, pois sí, lógicamente. Bueno, pero nada máis unha cousiña, Moreira tamén é moito deso, Eu, cando presentou a moción aquela, foi Domínguez, concelleiro do PP para o tema da Virxen de Fátima, era pouco menos que o que pedía o BNG era recoñecer que a Virxen de Fátima se apareceu en Pontevedra, claro, e logo te queixas de que te voten en contra, como lle vas pedir ao do BNG que recoñeza que a Virxen de Fátima e o Neno Xesús se apareceron en Pontevedra, non? Pide que promocionala para o turismo e tal, pero non lle pidas a un goberno do BNG que asuma que a Virxen se apareceu en Pontevedra, porque, bueno, quero dicir que o PP de Pontevedra ten moito de lanzar ese tipo de mocións trampa, buscando pois unha... Que Lores non quere que tal. Non me derivedes a política municipal, que non me importaría o máis mínimo, pero que evidentemente non é o tema de hoxe. Estamos a falar do conflicto catalán visto desde aquí, é precisamente a súa capacidade de influencia, que é moi grande, que chega hasta este asunto. Xa que dixo e recordou, non? Rodrigo, o tema da Palestina de Lores, eu penso que o mellor isto se arranxaba moi fácil. Poñer a toda a Corporación Municipal de Pontevedra cunha barretina. Ti crees? Non sei. Sí, eu estaba, non quero derivar, pero sí estaba nesa rolda de prensa dese anuncio do tema da Virxe de Fátima e foi unha rolda de prensa divina, divina, fantástica. Sorprendente, además, sorprendente pola proposta, pero bueno, sobre todo polo enfoque da proposta, que a proposta sí que tiña, a lo mellor, enfocada de outro xeito, tiña un sentido, pero o enfoque non era o máis correcto. Eu tamén sigo regularmente os plenos, e a persecución de Jacobo Moreira a Fernández Lores co tema de Cataluña, creo que leva 2 ou 3 plenos, ou 4, intentando a través de mocións, de interpelacións,
e Lores foi bastante esquivo ata que ao final non tivo oportunidade, bueno, o seu grupo político, a verdade é que non fixo ningún tipo de declaración en ninguna sesión plenaria a ese respecto, pero bueno, aí Jacobo Moreira efectivamente coloca o asunto en riba da mesa e o resto dos grupos, pois evidentemente se pronuncian. Creo que esa adhesión incondicional é incorrecta, é moi hermética, moi inflexible. Eu entendo que son funcionarios públicos que reciben órdenes do Ministerio do Interior, polo tanto, o que acontecera ese famoso 1 de outubro tiña que ver con un mandato, órdenes superiores, eso é incontestable, igual que os Mossos de Escuadra, é dicir, os Mossos de Escuadra actuaron dun xeito e as forzas e corpos de seguridade do Estado actuaron de outro. Lamentablemente, demos unha imaxe en exterior, bueno, superlativa, ¿no? E, sobre todo, a mí, como parte da convivencia desta sociedade plurinacional, por ser un pouco sensible con todas as partes, me doe moito que as institucións, falo xa do meu libro, como se suele dicir, que as institucións de dereitos humanos cuestionen o cumprimento dun país como o noso en esa materia por cuestións deste estilo. É dicir, creo que isto estaba xa máis que superado e o temos nesta situación. Volvendo ao pleno, creo que aí o Partido Popular é inflexible, moi hermético na súa proposta, pero tamén a posición de Marea, digamos, esa búsqueda de aplauso fácil tampouco me parece moi aceitado. Señores, un minuto para rematar, que se pasa o tempo volando, así que vou a solicitaros un exercicio que podedes de profesionalidade, ao mesmo tempo ca dificultade engadida do imprevisibles dos acontecementos e dos avatares que están por vir, cal sería agora mesmo, dende Pontevedra, o voso titular da situación catalana? Un titular desde aquí do conflicto catalán. Quen quere empezar? Titulares breves e así rematamos. Rodrigo Cota, atrévese. Empezo titular. Venga, titular. Non teño nin idea do que vai pasar. É bo. Elena Gallego. Incertidumbre ata o último segundo. Ramiro Espiño, fonda preocupación. Juan de Sola. España e Europa teñen un gravísimo problema. José Pereira. Cada día un máis bol estamos tendo. Ese é o titular probablemente de mañán para Diario de Arousa. E se tiveras que titular a primeira da Voz de Galicia de mañán, como titularía Cristian Casares? Pois me dependerá do que pase... Por exemplo, agora. Pois non me atrevo a decir o titular da Voz de Galicia, pois porque, como sabes, son o delegado de Pontevedra. Si queres decir... Non vou a buscarte problema con Lois Blanco, non. Eu penso que, bueno, é o meu titular, miña sensación agora, o fracaso colectivo, a todas luces, por todas. Pois moitísimas grazas aos seis por vosa presenza aquí, por vosa contribución, por vosas opinións. Agardo que todos vostedes saquen as súas conclusións, que de eso se trata. Nos informamos, ás veces opinamos, e vostedes sacan as súas conclusións, que son moi intelixentes e saben discernir perfectamente. E nos seguiremos aquí en Contrastes. A semana que ven, como o mércores que ven é festivo, adiantamos o martes. Será o martes 31 de outubro. Ata entón, grazas e saúdos. Grazas a todos. Grazas.